Bueno, estamos nun entorno da Ribeira Sacra, concretamente no concello de Chantada, na parroquia de San Fii, onde eu penso que hai un entorno e unha excelencia a nivel mundial, que se quixéramos buscar unha zona como esta, pois seríanos imposible, non? Entón, toda a xente que pasa por aquí encántalle esta zona, quixera comprar unha ribeira ou unha adega, é prácticamente imposible, porque, bueno, podense comprar adegas ou bodegas ou ribeiras que se venden porque aquela xente que se casou delas ou que sexa, non? E invito a toda a xente do mundo que pasa por aquí que visite Chantada, que isto lle vai a encantar e que temos unha excelencia turística excepcional.